Taboada, que é nai do mozo do alumno, que pretenden evidentemente eliminalo da proposta de matrícula de honra debido a considerar a materia de religión como materia para facer a media no segundo de bachillerato, non? Bueno, a miña esquerda, pois, o pai que é Anxo Ansede, non? Bueno, eu vou dar evidentemente a palabra a Anxo, que vai explicar un pouco os feitos. En todo caso, nós temos que dicir, como CIGA, que se puñeron en contacto con nós ante unha situación que pensamos que é sumamente grave, e que, bueno, que non debemos de perder de referencia que ben motivada fundamentalmente, entre outras cousas, non habría este conflito, a pesar de que é un conflito totalmente injusto e irregular, pero non habría este conflito se a religión pois non tuvera cabida no currículo escolar, como habíamos demandado infinidade de veces e permanentemente, e como mesmo momento levamos a cabo pois folgas e mobilizacións cando se aplicou cando se levou a cabo no seu momento na LOE no que ten que ver cos currículos de bachillerato, non? E que ao final pois, a administración optou por poñer a materia de religión en segundo de bachillerato e que agora pois de alguna maneira nos trae este conflito aquí, non? E despois, bueno, daremos un pouco tamén información ao respecto da normativa que hai, como están a interpretar esa normativa a propia Consellería e mesmamente todo o que desenvolvemos ao longo destes días para intentar resolver este caso e mesmamente as medidas que pretendemos tomar se non se resolve adecuadamente e favorablemente. Non, sin máis, paso ya a palabra a Anxo, que explicará un pouco que é o que sucedeu até de agora. O noso fillo tiña 9 asignaturas, como 9 asignaturas avaliables, como todos aqueles que non optaron por religión. Claro, os que optan por religión teñen 10. Como as notas de religión son de 9 para arriba, estás favorecido. É dicir, todos aqueles que a cursen teñen a vantaxe sobre o resto. Pero non é que o resto non teña tal. De feito, o noso fillo ten de media de bachillerato, de segundo de bachillerato, un 9,33 sin cursar religión. Si a cursara, pois teríamos que facer a operación matemática, pero estaríamos falando pois dun 9,80, dun 9,70. Claro, estaríamos falando de outra cousa. Que a normativa neste momento, pois evidentemente a lei que está en vixencia como todo o mundo é a LOE, pero máis momento nos teríamos que remitir á propia Constitución, non? Que é claro que ninguén pode ser discriminado por cuestión de religión, pero moito menos ninguén pode ser discriminado por non optar por ninguna creencia religiosa, non? Estamos, en principio, nun estado aconfesional, polo tanto, que hai que garantir os dereitos de todos os ciudadanos que non teñan creencias religiosas e si tamén hai a posibilidade que os que teñen creencias religiosas pois tamén poden facer uso da súa liberdade, non? Entón, o primeiro que si aquí que chama a atención é que mentras que o desumento, como dicía antes, da LOE, no que ten que ver cos seus currículos no cales se aprobaron no ano 2007, recolle nese decreto que emana do Real Decreto do Ministerio que fixa as ensinanzas mínimas, pois dicía que recolle nese propio decreto galego o extremo de que a nota de religión non se considerará nin para o acceso á universidade, nin se considerará para as axudas nin bolsas, nin para todo aquilo que teña consecuencia económica. Que ven dicindo, claro, porque di que, evidentemente, debe prevalecer a libre igualdade de concurrencia. E a mí eso nos escapa, que aquí é o que este principio é o que nos está aplicando. Porque se un alumno opta por non ter religión, que foi o caso do fillo de Anxo, se evidentemente opta por non ter religión, non vai ter nota nesa materia na alternativa, non ten nota. Mentras que se alguén opta por ter religión, pode ter un 10. Se ten un 10, xoga en ventaxa. Por tanto, non hai libre igualdade de concurrencia, hai unha injusticia, hai unha discriminación. E, por tanto, estaríamos realmente levando que estaríamos, se ten en consideración eso, estaríamos concluindo que estamos nun estado confesional. Porque aquel que non opta pola religión está discriminado. Está, evidentemente, estáse beneficiando aqueles que optan pola religión. Estáse primando aqueles pola religión. E ni siquiera os que non optan pola religión non poden ter a igualdade de oportunidades. Non poden concurrir en igualdade.
Entón é obvio que hai unha discriminación, non? É dicir, aí é onde está a orixe do problema, non? Claro, é unha cuestión inconcebible que atendo claro. Entón o decreto do ano 2008 recollía ese aspecto. Unha vez que desenvolvese cunha orden que evidentemente reproducía o artigo ese. Pero xa sorprendentemente no ano 2010 amplíase un artigo desa orden no cal establece como se calculan as matrículas de honra. Terán matrículas de honra o 5% como máximo dos alumnos matriculados en segundo de bacharelato. Calcularase mediante a media do segundo de bacharelato. Vale. No ano 2011, 1 de xuño, publicase unha nova orden que modifica a orden anteriores que acabo de decir. E aquí xa vai algo máis. Xa pon, nun parágrafo pon textualmente, a nota media calcularase tendo en conta a media aritmética de todas as materias. Como vedes, vai acotando, as ordes van acontando mesmamente a normativa que xerárquicamente é superior que ao Real Decreto. Hai que pensar que despois, con estes resultados, seguramente era intencionado, está intencionado isto por unha consellería que non debemos tampouco perder de referencia, que evidentemente sabemos cal é o seu pouso ideolóxico e mesmamente é capaz de confundir se cada aos seus principios ideolóxicos co que debe ser unha administración pública, neste caso un ensino que debe estar á marxe de unha concepción totalmente, neste caso discriminatoria e podríamos decir tamén ilegal, non? Entón, é dicir, o problema disto é que con esta situación, con esta discriminación a aqueles alumnos que non optan por religión, que se pretende conseguir? O efecto chamada, porque claro, non hai que perder referencia. Esta alumna tiña en religión un 9. Con ese 9 non alcanzaba, non se situaba para poder ter unha matrícula de honra. Reclama ao Departamento de Galego, claro, perdón, ao Departamento de Religión, claro, e danlle un 10. Xa unha vez que estaban publicadas as notas, que eran coñecidas as notas. Claro, non deixa de ser casual, o dereito a reclamar calquer alumno ou alumna non nos puñemos en tela de xuízo, ni moito menos, pero non deixa de ser casual, non? Que esta persoa, pois evidentemente non teria matrícula de honra, reclama o Departamento de Religión e sin ningún problema, pois o Departamento de Religión sube a nota a un 10 e como consecuencia, pois evidentemente sitúase pois nun lugar para poder ter unha matrícula de honra. Primeira cuestión. Todo iso ten un efecto chamada, non? Segundo, que o preocupante desto todo é que nos levamos feito unha serie de xestións e de denuncias que até de agora non tuveron resposta. Primeiro, nos roubamos a mesa sectorial. A mesa sectorial, expuxemos o tema, non temos aínda resposta. Nos contactamos coa xefa territorial. Mandouse toda a documentación, por certo, dixo que non era coñecedor do caso, cando o afectado lle tiña dirixido o escrito, como vedes aí, na documentación que tedes, o escrito non subía. Fixemos tamén xestións na propia Consellería de Educación sin que tuveramos até de agora tampouco unha resposta. Diriximos un escrito que tamén tedes aí, o conselleiro, penso que o día 6 de xuño, no cal tampouco non temos resposta. Contactamos coa inspección de Ferrol e a súa interpretación é a mesma que fai neste caso a dirección, que supoño que a dirección traslada ao escrito e contestando ao pai do alumno, pois baixo directrices, imaginamos nós, da propia Consellería de Educación. Entonces, é para nós totalmente inadmisible que a estas alturas, ante un feito da gravedade que ten este asunto, porque xa non só nos estamos xogando que un alumno dunha maneira incorrecta, pensamos nós, ilegal, pois haya prexudicado porque non cursou evidentemente religión, senón, é dicir, non só se trata dun caso, senón que agardamos, e así o temos contrastado, que non se fai no resto dos centros. Habrá algún máis por aí que si o fixeron, que tuveron en consideración tamén a nosa región, pero non como ten que ser, non a grande maioría dos centros. E o máis preocupante deste todo é que a Consellería, pois xa digo, este mirando por outro lado, cando o lógico normal tuvera que ter resolto neste momento, pois esta reclamación no sentido de decir, señores, non se pode
ter en conta a nota da religión para calcular a media para facer a proposta do alumnado que teña dereito a matrícula de honra. Porque unha interpretación casi literal da propia normativa que hai terías que concluir neso. Porque a matrícula de honra, como todo o mundo sabedes, leva consigo a matrícula gratuita na universidade, no primeiro ano. Por tanto, hai unha derivación económica que é o que ven o propio decreto do Collo. Oiga, non se pode considerar a religión para as medias, pois, nin para acceso á universidade, nin para acceso aos ciclos formativos, nin para as bolsas, nin axudas, nin etc. Pero máis, tamén ten consecuencias económicas na medida que se solicita unha residencia para o ano que ven na universidade, pois tamén se considera a matrícula de honra. Entonces, vos imaginadvos que estado de dereito temos, que estado supostamente confesional temos, no cal hai o alumnado discrimínese se non colle a religión. Non pode nin siquiera competir en igualdade con alguén que opta por religión. Estamos, por tanto, nunha actuación que é propia dos estados confesionais. Única e exclusivamente dos estados confesionais. Senón non estaríamos hoxe aquí, e o tema, en todo caso, podría ser unha interpretación dun centro incorrecta, estaría resolta a través da inspección ou, senón, das instancias superiores. Pero, a pesar de que esta reclamación está feita desde o día 1 de xuño, estamos ao día 13, está sin resolver. E tamén, o que sabemos é que este alumno estaba proposto, douselle a mención de matrícula de honra ao resto, pero este alumno que tiña dereito, que ten dereito a ela, pois non se lle dou, non? E, xa digo, ante isto nós, tamén evidentemente o tema xa está no Parlamento galego, e nós usaremos non só as vías legais, de feito, pois, terán o apoio do sindicato, pois, neste caso os pais, na medida de presentar todo tipo de recursos e chegar ao contencioso, porque pensamos que estamos ante un tema de importancia, pero tamén agardamos, que ainda que sexa só por unha vez, impere, dice outro, a cordura e a sensatez, e o que debe ser un sino, pois eso, se non laico, polo menos a confesional, e que, polo tanto, interveña o propio Consello de Educación ou a xefa territorial ou a quen lle corresponde a Dirección Xeral para que resolva satisfactoriamente e a proposta inicial que tiña o Centro de Matrículas de Honra pois sea a proposta tamén final, porque do contrario, xa digo, estaríamos realmente ante un atropelo a todos os niveis. Nada máis, en todo caso, agora se queredes facer algún tipo de pregunta ou iso, pois adiante.